Hola, buenas tardes a todos. Ose, miércoles de Semana Santa. Estaríamos todas súper, súper nerviosas no pabellón de Camariñas enseñándovos as nosas nenas como palillaban, desfilaban e as nosas adultas con seus mellores traballos que tiñamos preparado durante todo este curso que foi estupendo. Teño que decir que temos unhas palilleiras maravillosas no concello. Eu son Beatriz Dios, es una profesora de palillo de...